Estamos interesados, por un lado, en apertura, tan pronto se rematen as obras, das que a continuación vos falarei, e das últimas licitacións, para poder proceder ao que sería a apertura do Centro de Interpretación da Cultura Castresa de todo Galicia. E, por outro lado, repito que agora vamos a manter unha conversación por alcalde para ver si podemos chegar a puntos de acordo para que fora a apertura a xestión municipal. Con respecto ao día de hoxe, estamos en condicións que o venres saldrá a licitación, o que será, por un lado, a urbanización desta zona onde nos atopamos, que é un paso previo para a posible apertura, o que non quere dicir que na medida en que se avance nesa urbanización xa poderíamos tamén aperturar o centro de interpretación. E por outro lado tamén é necesario o soterramento da liña eléctrica, que xa está tamén, xa estamos traballando en elo, e co respecto ao mobiliario do que sería o centro de interpretación, pois estamos a falar que probablemente no mes de setembro tamén xa poidamos ter unha firma e podamos adxudicar o que foi ese concurso, ¿no? Estamos falando dun último investimento de 430.000 euros, que se une evidentemente os moitos millóns que se levan invertido aquí dende o ano 2003, creo recordar, para poñer en valor non só o que é o parque arqueolóxico, o que é o castro de San Cibrao de Laos, sino poder ter este museo do que sería este centro de interpretación da cultura castresa de Galicia. Nesta última fase estamos falando de 430.000 euros, que son estos tres apartados ao que vos fixen referencia, que se unen tamén o que no ano 2010 supuso un investimento de 110.000 euros en colaboración tamén co propio Concello de San Amaro e de Punxín para o que era limpeza e mantemento. Estamos neste sentido pois en condicións, creo, que poñer en valor o que este gran complexo castrese, este gran centro castrese que moe San Cibrao de Laos.